Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Amigos, que tal? Como están vostedes despois dun mes de vacacións? Aquí estamos unha vez máis en CX12 Radio Oriental, acompañado con Ana Lorenzo. Que tal, Ana? Hola, bos días. Bueno, un mes e unha semana, Un mes e unha semana de vacacións e realmente botáronos en falta. Facíanos falta. Eu, desde logo, facía 40 anos que un domingo non estaba ás 9 da mañán na casa. 40 anos que se di enseguida. Temos hoxe un tempo solleiro, 20 grados de temperatura, chegaremos a 26 aquí en Montevideo. Posibilidades de chuvia, 0. Luns e martes, moito sol. Que pasa na capital de Galicia, en Santiago de Compostela? A esta hora, nublado, 6 grados e chuvia toda a semana, Que cousa, precaución, que se achegan a un río, dice que hai problemas e peligro de graves inundacións tanto en España, en Portugal, como en Marrocos. Caen unha parte, Ana, da muralla de Lugo. É unha pena tremenda. Eu non sabía nada, pero pareceume algo espantoso. Foi ás 12 da noite do pasado día, onte sábado, as primeiras horas da mañán, moi cerca de unha das portas máis importantes da muralla de Lugo. Ten 9 portas, pois cerquiña de unha delas, por sorte, parece ser que se vai a solucionar. Que lles parece se empezamos? Sí, a ver, 2000 anos a muralla, 2000 anos, e ali estaba, e non resistiu o cambio climático e os seus desastres, non? 22 días, día e noite chovendo, 22 días sin parar. Algo increíble, verdad? Bueno, vamos a poñer un pouco de alegría. Fálase e escríbese moito estes días da cantidade de agua que está anegando toda Galicia. 22 días chovendo seguido, día e noite, e sin parar. Se os nosos escoitas dan un paseo polas redes sociais, é fácil que tropecen coa imaxen da chuvia, con unha banda sonora que nos di vai chover de carallo. Esta palabra arrasa en todas as casas galegas no día de hoxe como un punto de inflexión. Fai un sol de carallo, fai un frío de carallo. É dicir, que tanto sirve para os calores como para os fríos. Porque non dixo algunha vez, quen non dixo algunha vez fai un frío de carallo? Pero cando chove tanto como estes días pasados, dicimos, nós os galegos comemos caldo e seguimos en pé. Ben certo é que Castelao levou uno máis lonxe. Castelao dixo, din que chove e están nos mexando. O caso é que en Galicia chove e chove e chove, pero chove bonito,
porque as pingueiras que caen das nubes levan unha vertical perfecta. Son tan mansas que caen con ese cuidadiño tan galego que non molesta. A verdade é que os galegos destacamos do resto por moitos motivos. Un deles é a enorme riqueza das palabras e dos refráns que usamos e que fora de Galicia pouco se entenden. Pero moito desas expresións perden sentido cando se traducen ao castelán, porque non teñen o mismo significado. Estas frases, utilizadas por calquer galego, que con seguridade calquera que non sexa galego pense que se refire ao tempo que fai, pero non é así. Nunca choveu que non escampara é unha expresión que moitos asocian solo á choiva, cando en realidade é un exemplo de resiliencia moi galega. Nunca choveu non é un refrán, sino unha forma de entender a vida. Reflexa o optimismo porque, se algo aprendimos os galegos, é que incluso cando o ceo está coberto, sempre siga adiante confiado en que, tarde ou temprano, acabará escampando. Claro que traducido, nunca choveu que non escampara, pode ser similar a que non hai mal que por bien non venga, pero esa traducción perde parte da súa veracidade esencial do sentir galego. Pero, aínda que faga referencia á chuiva tan presente en Galicia hoxe en día, o noso refrán non se refire directamente ao tempo. O noso refrán fala da vida, das dificultades e dos momentos duros cando parece que todo se ven abaixo. Porque se algo sabemos os galegos é ser optimistas. Estamos seguros, amigos ouvintes, que vostedes tamén escoitaron moitas veces os seus pais ou os seus avós máis dunha vez, e sin darse conta empezamos a incluílo na nosa forma de falar. Estes mensaxes, estes consellos ou refráns, ou as tres cousas á vez, están fundamentalmente ligados ao carácter galego. Por suposto que ao longo da historia Galicia atravesou anos moi duros, incluso con intentos de borrar a nosa lingua, de borrar a nosa cultura, as nosas raíces, así como sombrear moitas veces longos períodos de olvido. Pero, pese a todo, resistimos, porque nunca choveu que non escampara. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Miña terra, terra donde me criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que move o vento, paxariños, piadores, casiña do meu contento, muiño dos castañares, noites claras do lugar, campaniñas timbradoiras da igrexiña do lugar, amoriñas das silveiras que eu lle daba o meu amor, camiñiño santro millo, adiós para sempre, adiós. Adiós gloria, adiós contento, deixo a casa onde nastín, deixo a aldea que conoso por un mundo que non vin, deixo amigos por extraños, deixo a veiga polo mar, deixo en fin canto ben quero quen pudera non deixar. Adiós, adiós que me vou, erviñas do Campo Santo, donde meu pai se enterrou, erviñas que biquei tanto, terriña que nos criou. Se sollan lonxe, moi lonxe, as campanas do pomar, para min hai coitadiño, nunca máis han de tocar. Se sollan lonxe, máis lonxe, cada bala dá un dolor, voume sollos sin arrimo, miña terra, adiós, adiós, adiós. Tamén queridiña, adiós por sempre quizais, digo este adiós chorando den la beiriña do mar. Non me olvides queridiña, si morro desoidas, tantas leguas mar adentro, miña carsiña meu lar. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos, non sei cando nos veremos.
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, membro de unha das familias das estirpes galeguistas que máis aportaron a narrativa, a poesía, a novela, Xosé María Álvarez Cáccamo foi homenaxeado no Día da Poesía Galega que organizou o patronato todos os anos, coa boa sabia verba de Xosé María Monterroso de Besa. E cando falamos de estirpe, referímonos a esa cepa familiar que tanto e tanto aportaron á cultura galega. Fillo do prestixioso escritor e cronista oficial de Vigo, don Xosé María Álvarez Blázquez, neto do médico e escritor Darío Álvarez Limieses, xa lle dicía saga familiar que tanto aportou ás nosas letras. Estamos en contacto con Pepe Álvarez Cáccamo, alá en Galicia, poeta, narrador, catedrático de literatura, e hoxe aquí con nós en Montevideo. Moi bons días, e gracias por atendernos, Xos Pepe. Bos días, bos días. Bueno, moitas gracias a vos. Un pensa que un homenaxe levado a cabo dende tan lonxe ten que ser moi forte a emoción ao escoitar os teus poemas recitados polo obradoiro de declamación do noso patronato na voz de fillos e netos, ou tal vez nada que ver con Galicia. Como recibiches a noticia desta elección para o día tan importante entre os galegos de Montevideo? Bueno, a verdade é que foi unha sorpresa moi agradable e, sobre todo, o que diste, é dicir, saber que os meus poemas van ser lidos por descendentes de galegos tan lonxe de aquí. E, en fin, todo iso trae a evocación do drama da emigración, pero tamén da nova instalación en un país que os acolle con xenerosidade e tamén, bueno, en fin, a emoción de pensar no mantemento, no cultivo da nosa cultura tan lonxe de aquí, non? Perteneces a unha xeneración de poetas como Xulio López Valcárcel, Darío Joan Cabana, Miguel Ángel Fernán Bello, e máis aquí, aínda Olga Novo ou María Xesús Caizán. Poetas que despediron un século e empezaron outro, pero cargado de premios nacionais, como Chuspato ou Yolanda Castaño, poño por caso, ou a orensana Miriam Rey. Que pensas da poesía galega de hoxe? Bueno, a poesía galega nos últimos tempos, eu diría nas últimas décadas, desde os 80 en adiante, pois experimentou unha eclosión de voces moi potentes e moi diversas, e de maneira moi especial voces femeninas, voces de mulleres que antes non abundaban tanto, non? Bueno, a poesía galega tivo sempre unha moi boa saúde, xa desde a Idade Media, pero, bueno, en estes tempos finais do século XX e comezos do XXI, pois parece que se concentraron máis voces, unha maior diversidade de registros, de estilos, e, en fin, en convivencia moi positiva, verdade? En conclusión, queres decir, por exemplo, que a voz poeta cun forte vínculo de identidade coa terra e ca lingua, non? Algo así como un vínculo de expresión hacia a identidade. Sí, hai ese tema, naturalmente, de identidade, pero a poesía galega vaise abrindo a temas, diría universais. Todos os temas propios da poesía caben na expresión galega, non? En fin, non falta, evidentemente, esa necesaria e inevitable manifestación de ligazón coa terra e coa nosa historia. E como ubicas a túa poesía dentro dese grupo de voces generosos, digámoslo de alguna maneira? Pois non é fácil que eu consiga ubicar a miña poesía. Eu sei do que escribo, o que me interesa, bueno, que son fundamentalmente
memoria da miña propia vida, moi especialmente da infancia, da mocidade, pero tamén hai unha liña de reivindicación política, non centrada exclusivamente en Galicia, de loita contra a injustiza, non? Hai un capítulo importante da miña poesía dedicada á evocación da gran violencia que representou o golpe de Estado de 1936, a ditadura de Franco, etc. Bueno, en fin, na miña poesía tamén hai un apartado importante para o amor, para a amizade, en fin, temas que teñen que ver coa emoción subxectiva, coa emoción persoal, pero tamén con unha vocación de emotividade colectiva. Xosé María, pesa moito o nome da túa familia? Bueno, a min pésame a favor, quero decir que é un placer saber que eu veño de varias xeracións, a do meu pai, pero tamén a do tío avó do meu pai, Gerardo Álvarez Limeses, tamén o propio avó do meu pai, Emilio Álvarez Jiménez, que foi o primeiro en escribir, primeiro en castelán, pero tamén ten obra en galego. É dicir, eu son a cuarta ou quinta xeración de escritores e escritoras en activo. Eu digo moitas veces que se trata dunha especie de fábrica de escrita literaria que debe manter en activo os seus fornos, non? A súa maquinaria. É como se fose unha empresa familiar que mantemos en actividade. E sinto orgullo, naturalmente, de pertencer a esa factoría familiar. Eu teño leído algúns artículos no Faro de Vigo, sobre todo do poeta, da poesía de Alfonso, do teu irmán Alfonso, falecido fai moi pouquiño tempo, non? Sí, el era premio, sí. El foi premio o Facho, Xosé María Monterroso de Besa foi presidente do Facho, e falaba sobre todo da identidade poética da vosa familia. Sí, bueno, Alfonso foi fundamentalmente narrador, tivo moitos premios, especializouse de algún xeito nunha narrativa de corte humorístico, irónico, tamén fantástico, é dicir, cultivou unha especie de fantasía humorística, pero publicou un par de libros de poemas. Aí sí, hai esa vena poética, esa vea poética que vende atrás. Eu publiquei, en colaboración con un primo do meu pai, Emilio Álvarez Negreira, unha antoloxía de poesía dos poetas Álvarez, diríamos, da nosa familia. Son oito poetas. Claro que oito poetas desde 1850 ata hoxe. Claro que sí, falando desas épocas, teu pai, Xosé Álvarez Blázquez, paraganteouse xuntouse con homes dunha calidad estupenda como Filgueira Valverde, Celso Emilio, Álvaro Cunqueiro. Eu supoño que a familia terá cartas, non? Algúns documentos. Sí, claro. Hai un epistolario que conserva neste momento o meu irmán Celso na Coruña e que haberá que ir vendo de publicalo parcialmente, polo menos, porque é unha correspondencia moi atractiva entre os membros daquela xeración, que foi a xeración do 36, e tamén con autores posteriores e algúns anteriores. Eu leí moitas desas cartas. A correspondencia con Celso Emilio, por exemplo, é moi abundosa. Con outros autores non tanto, porque vivían moi perto, non se escribían cartas. Pois, por exemplo, o Cunqueiro vivía en Vigo. Meu pai veía a Cunqueiro con bastante frecuencia, pero Celso Emilio, durante o tempo que viviu en Venezuela, enviaba con frecuencia cartas a meu pai. Tamén hai unha importante correspondencia con Fermín Bouza Brei, que vivía en Santiago. Sí, en fin, é unha colección interesantísima de cartas, de corte literario, pero tamén político, político hasta onde se podía, de amizade, etcétera, non? Xosé María, vamos a falar un pouquiño porque o teu avó, Darío Álvarez Limeses, foi fusilado na Plaza de Tui. Sí. Era un médico, era un escritor, pero tamén era un home moi xeneroso cos seus enfermos, verdad? Crees que temos que levar adiante eso da memoria histórica, que ten que aparecer, ten que saberse toda a verdad? Pois eu creo que hai que saber toda a verdad. Hai en marcha desde hai xa, en fin, bastante tempo un traballo de investigación por parte dos historiadores. Hai moitos libros publicados xa sobre o que significou o golpe de Estado. Inicialmente só aparecían os nomes das vítimas, pero naturalmente, se hai vítimas, hai victimarios. Claro. Naturalmente, se hai unha masacre, pois hai
persoas que perpetraron esa masacre. E para que a historia sea completa, para que a verdade se coñeza a fondo, teñen que aparecer, e van aparecendo xa, os nomes dos responsáveis daquela terrible, bestial violencia. Sí, meu avó foi fusilado en 1936, o 30 de outubro, xuntamente con outros 5 tudenses que foron fusilados ao mesmo día. Bueno, él pertencía á izquierda republicana e acusaron, como sabes, as acusacións e os xuicios eran auténticas farsas, non? Claro. Nas que se inventaban os cargos. En fin, apoio á rebelión era un dos termos máis frecuentes que se utilizaban para encausar a persoas que o que facían era o que estaban facendo era defender a República, non apoiando a rebelión. A rebelión foi a que os fascistas levaron a cabo, claro. En fin, a memoria histórica, eu estou moi comprometido con a memoria histórica, formo parte dunha asociación aquí en Vilaboa, onde eu vivo, e onde estamos, bueno, pues eso, en fin, recuperando testemunhos de persoas represaliadas nesta vila, e ademais, bueno, en contacto permanente con outras asociacións da memoria histórica de Galicia, non? É curioso, Xosé María, que en un dos teus libros tamén colabora a túa irmán Berta, o que ben che quer. Como se dou esa... Bueno, Berta era pintora, tamén morreu. En pouco tempo nos quedamos de 6 irmáns que éramos, somos 3 en este momento. Bueno, a vida é así. Claro. Berta era pintora, unha gran pintora, moi prestixiada, e colaborou con ese libro e con outros libros meus como ilustradora. O último libro que fixemos xuntos, de alguna maneira podemos decir que os fixemos xuntos, porque en ese libro que se chama Tinta de Luz, un libro de poemas para nenos, para crianzas, en ese libro, máis que ilustración, hai un diálogo, non, entre os poemas e os debuxos de Berta. Berta, efectivamente... Donde te sintes máis cómodo, Xosé María, na poesía ou na narrativa? Bueno, a verdade é que me sinto máis entregado, teño máis oficio, diríamos, como poeta, pero practiquei a narrativa e teño un libro inédito, un libro que vai ser publicar en abril na editorial Galaxia, de relatos. Non publiquei moitos relatos, teño, se non me lembro mal, 2 libros de relatos e unha novela. E, en cambio, libros de poesía, pois, máis de 20, non? Claro, sí. Bueno, no momento en que un entra a escribir un relato e si funciona, si eso vai, si o texto vai avanzando e tal, chego a sentirme cómodo tamén como narrador, claro. Digo isto porque no teu libro Ventos de Sal parece que pretendes entender a vida a través da poesía, non? Sí, claro, a poesía é un instrumento para interpretar, para entender e interpretar a vida, por lo menos eu así o vexo, non? A miña poesía está, en fin, ancorada, fundamentada na experiencia da vida, pero interpretada a través do que, en fin, do poema como instrumento óptico, diríamos, como instrumento que mira, olla, pero transforma. Claro. Non me interesa esa poesía documental que simplemente convirte en verso a emoción pura. Creo que hai que elaborar, ¿no? Un poema é un produto de arte, o sea, un artefacto, diríamos, e, por lo tanto, requiere un esforzo de condensación, por unha banda, de imaginación, por outra. E, bueno, pois sí, eu creo que hai vida na miña poesía, pero, repito, pasada pola peneira da creación artística, non? Falábamos antes, Xosé María, do forte vínculo da poesía galega de hoxe coa terra e coa lingua. Esa poesía enténdese en Europa? Ou é... Bueno, xa nos gustaría que, primeiro, que nos coñecesen, claro. E segundo, ser máis traducidos. Mesmo en España tampouco somos moi coñecidos. Eu teño algunha traducción. Bueno, acaba de sair unha antoloxía bilingüe miña titulada 4 décadas, en edición bilingüe castelán-galego, pero non é frecuente. Agora empeza a haber maior interés desde fora de Galicia, desde o resto de España, diríamos, en relación coas literaturas mal chamadas periféricas, non? A galega, a vasca e a catalá. Pero, bueno, naturalmente, como é lóxico, en linguas de territorios reducidos e minorizados, pois é moito máis difícil chegar ao público exterior. Claro que sí. Volvendo a teu irmán Alfonso, el tuvo un premio de 4x4. Ten algo que ver ese premio co libro de Manuel Antonio? Non. Hai unha cafetería en Vigo, bueno,
mítica, porque a miña xeración pasaba moitas noites por aquela, máis que cafetería, un tipo, unha especie de pub, non? Onde nos reuníamos, bebíamos e falábamos, e ali pasamos por esa cafetería, pasamos moitos dos poetas e escritores da miña xeración e de algúns anteriores. A cafetería chamábase de 4x4, en homenaxe a Manuel Antonio. E o premio 4x4 é un premio instaurado por esa cafetería, por ese local, que aínda existe, pero xa non ten aquel ambiente dos 80 que eu lembro con muitísima nostalgia. Por aí pasaron, por exemplo, iba con moita frecuencia Méndez Ferrín, e nos un pouco os máis novos alrededor del. Sí, e Alfonso gañou coa súa primeira novela Peito de Bimbio, gañou o primeiro premio, creo, que se convocou no 4x4. E que pensas deste traballo noso de sempre en Galicia desde tan lonxe da terra? Bueno, é admirable. Eu a verdade é que tiña pouco coñecimento ata que José María Monterroso de Bésame anunciou que este ano se iba a dedicar un día á lectura da miña poesía. Empecé a saber un pouco de vos, pero non hai moita información, non teño realmente moita información. Sei que en toda América Latina pois hai moitos centros galegos ou patronatos de cultura como voso, e creo que é un labor magnífico o que facedes, non? Creo que é magnífico e moi necesario. E emociona pensar, pois eso, que a nosa lingua se escoita e se practica e se escribe e se fala en Montevideo. Por certo, o meu tío Emilio Álvarez Blázquez, que tamén era poeta, autor de un par de libros moi bonitos, traballou no consulado de Montevideo, consulado do Uruguai en Vigo. Sí. E non sei se foi agregado cultural, non estou seguro que este momento cual foi o seu cargo, pero era un cargo importante. E viaxou a Montevideo nos anos, eu creo que foi nos anos 60, onde impartiu algunha conferencia. Xosé María, foi un placer falar contigo, o tempo é ouro e na radio moito máis. Claro. Agradecemosche moito este contacto e que sigan os éxitos desa familia que queremos, que sempre adoramos, que sempre supemos que o seu norte era Galicia. Moitísimas gracias. Moitas gracias a vos e ánimo co voso traballo. E enhoraboa. Parabéns. Unha flor, un amor, unha alborada, unha fonte, un río, unha praia, unha estrela, un camiño, unha alma, unha terra, un pobo e unha fala. A maneira de buscar o noso pan, unha forma de bailar no noso chan. Muiñeiras aladas ou foliadas, unha terra, un pobo e unha fala. Un viñedo, un carballo, unha gaita, a morriña espallada polo mundo, a muller que na casa está enida, unha terra, un pobo e unha fala. Castiñeira, carballeira, romería, eirexados, mosteiros, gandeiría, reboldelas, corredoiras, embruxadas, unha terra, un pobo e unha fala. O mareiro, vento desta costa, o batir das olas en Fisterra, un ardente corazón que sinte
unha terra, un pobo e unha fala. Unha terra, un pobo e unha fala. Bueno, amigos, vamos agora cas novas que nos chegan dende Galicia. Vamos a empezar, Ana, por este drama, ¿no? Por o drama de a borrasca Leonardo que está azotando a Galicia. É que a chuvia non para, Non para. en Galicia. Fortes ventos e chuvia motivaron máis de 400 chamadas telefónicas aos servizos de emerxencia en menos de 12 horas, a maioría debido a árbores caídas ou accidentes de tráfico. Os ríos mantense crecidos e alcanzaron o nivel roxo en varios puntos. Houbo tamén asolagamento de carreteiras, desprendementos de terra e pedras e inundacións de vivendas. A provincia máis afectada, Pontevedra. Suspenderon os servizos de tren en varias liñas e como consecuencia a xente foise aos autobuses que se viron desbordados. O que sí que temos que añadir a todo isto a caída de unha parte da muralla Da de muralla Lugo, que xa ¿verdad? falamos máis cedo. Bueno, a pesar de todo, chego o Entroido, ¿no? Sí, bueno, a varias localidades dan comezo por estas datas a celebración do Entroido. Xinzo de Limia celebrou onte o sábado corredoiro e hoxe domingo os seus personaxes típicos, as pantallas, percorrerán as rúas e prazas do casco vello. O Entroido de Xinzo é un dos máis característicos de Galicia, declarado Festa de Interese Turístico Nacional. Pola súa banda en Verín, outro dos entroidos famosos, hoxe domingo desfilarán polas rúas os coñecidos cigarróns. Ajá. Devolvieron o toponimio al FOD, ¿no? Alfoz, sí, porque, a ver, no curso deste ano, 2026, o municipio de Alfoz pasará a chamarse Alfoz do Castro Douro. Así foille comunicado ao municipio por parte da Secretaría Xeral da Lingua. Deste xeito, a localidade recupera o seu toponímico, porque xa se chamaba así, xa se chamaba así. Desde o Seminario de Estudos do Valadouro mostráronse moi satisfeitos coa medida e explicaron que non se trata de cambiar o nome, senón de restauralo, xa que así consta o nome en documentos desde o ano 1220, nome que conservou ata 1983, polo que entenden de xustiza que se recupere. Pero ademais queda máis bonito así, ¿no? Bueno, é un Alfoz pouco de máis... Castro Douro. Se tes que encher un formulario non é moi doado, Non é pero... moi doado. Bueno, temos unha nova directora da revista Grial. Sí, unha lucense, María López Sánchez, é académica de número da Real Academia Galega desde o ano 2022, ocupando a vacante de Darío Xoán Cabana. A partir da pasada semana é a nova directora da revista Grial. Nada en Lugo, María López Sández é doutora en teoría da literatura e literatura comparada pola Universidade de Santiago de Compostela. Ai, a niña, que pasa cos grelos? Ai, tan ricos que son os grelos, tan rico no cocido, la con grelos, bueno. O frío vaille moi ben aos grelos. Cando vai frío, colleitanse grelos máis tenros e saborosos, pero este ano algo os está afectando e todo indica que é culpa do exceso de chuvia. Claro. O grelo agradece moito o frío, pero as continuas chuvias estános deteriorando con tanta humedade no chan e aparecen amarelos. En plena época dos cocidos do Entroido faltarán os grelos. Que che parece? Ademais da perda económica Claro. que isto trae para os produtores, non? Bueno, vamos a escoitar unha foliada. A ver... Sin
Agora cas novas que nos chegan de Galicia, despois de escoitar esta bonita foliada, que queremos alegrar o domingo a todo o país. Bueno, a ver, contame algo da colectividade, Ana. Sí, continúa presentándose no Teatro El Galpón a obra a las 2 en punto sobre a historia das irmáns Fandiño, as Maruxas de Compostela. A obra preséntase sábados e domingos por algunhas semanas máis, pero non por moito tempo. Os primeiros días de marzo xa van levantar. Temos tamén dúas novas que nos chegan da Delegación da Xunta de Galicia. Están abertas as inscricións para o programa de axudas económicas individuais para galegos e fillos de galegos con nacionalidade española empadronados en Galicia e que se atopen en situación de necesidade. A dirección da delegación, por máis información ou por se queren pedir a solicitude, a delegación está na Rúa Maldonado 1045, isto é esquina Río Negro, e o horario de atención é de 9 a 14 horas. Tamén da delegación nos chega a nova de que está a convocatoria para as bolsas de excelencia para a mocidade exterior. Son 250 becas para titulados universitarios que irán cursar estudios de máster nas 3 universidades galegas. A información poden buscala nos portais de Galicia Aberta ou tamén na web emigración.xunta.gal. Que ben. Temos tamén outra nova que chega a Luar na Lubre, o grupo Luar na Lubre, o 5 de marzo. Caramba. Para actuar. Sí, xa Luar na Lubre estivo en Montevideo, sí. creo que 2 veces xa. Esta debe ser a terceira. Non estou segura, pero creo que é a terceira. Estarán tamén no Teatro El Galpón celebrando o seu 40 aniversario. Contarán coa colaboración na actuación de Cristina Fernández. Así que temos Washington, porque sempre dicimos Cristina Fernández. Bueno, pobre Washington. Non sei, non sei, pero a información del lugar é que contarán con Cristina. Sí. Entón, bueno, estamos tamén todos ansiosos por ir a ver este excelente grupo de música folk Luar na Lubre. Abriu o patronato, non? Abriu o patronato, celebramos o Día de Castelao, o día 30 de xaneiro, cunha presentación acerca do que é a parte, digamos, de teatro de Castelao, que é a obra Os vellos non deben namorarse. Encantoume. Bueno, encantoume. Sí, estivo ben, temos que agradecer a Lorena Beco e a Américo Pérez que fixeron un papelazo, ese anaco do lance primeiro no que están o boticario e Lela, e tamén a Paco Antelo, a Francisco Antelo, que é o director do coro, que tamén con 3 compañeiros, Juan Carlos Bonabota, José Luis, non me lembro, Piñón, José Luis Piñón e José Filgueiras fixeron o coro de boticarios Lela, de maneira preciosa, cantando Lela. Así que moitas grazas a dicirche que o boticario era pouco pillaban, Sí, bueno, pero así o era na obra tamén. E tamén agradecer a Carmen Lorenzo que fixo unha introducción falando de Castelao. Así que sí, estivo moi ben. E agora o que temos por diante? Pois o que temos por diante é o Día de Rosalía, verdad? O día 23 de febreiro, día de nacemento de Rosalía, temos o Día de Rosalía no patronato. Bueno, aí falarase de Rosalía polo mundo adiante a través dos seus monumentos que hai en todas partes do bueno, mundo. Non en todas, pero sí en moitas. Sí. Hai moitos monumentos a Galicia e amosaremos a estes monumentos, e tamén mostraremos a visión de Rosalía a través dun escritor que é un pouco coñecido, pero Julio Sigüenza, que dá unha visión de Rosalía, bueno, unha visión de Rosalía que tamén imos amosar ese día. Bueno, falando de Rosalía, a ver, temos outra actividade que xa imos adiantando. No mes de febreiro temos esta, verdad? O Día de Rosalía, importantísima. Pero xa imos adiantando, reservade a data, que para o día 6 de marzo temos unha actividade coa escritora, actriz e narradora oral Paula Carballeira, que virá ao patronato a facer unha actividade, ben de Galicia, por suposto, vai facer unha actividade no patronato o día 6 de marzo.
Vai estar con nós tamén aquí sempre en Galicia, verdad? Vai estar con nós o vindeiro domingo. O vindeiro domingo, pois moi ben. Falando de Rosalía de Castro, vamos a escoitar este tema que canta preciosamente Cristina Fernández con Washington Carrasco. Duas nais me bican e me dan a rolo, unha a do tempo neno a pomba, aquela que me acochou mimosa no seu colo, co xeito humilde da virtud sinxela. Afundido no dor fervente tolo, chamaba morte a berros ou perdela. Torno ela, Rosalía, miña nai, miña santiña, Rosalía, miña nai, miña santiña. Mentre la rula milagreira escoito, sinto unha doce man que me acariña. Dende entón, xifrido dos penares que ensanguenten a vida con cloito, pouso a alma, pouso a alma nas follas e os cantares, Rosalía, Rosalía, miña nai, miña santiña, Rosalía, miña nai, miña santiña. Mentre la rula milagreira escoito, sinto unha doce man que me acariña. Rosalía, miña nai, miña santiña, Rosalía, miña nai, miña santiña. Mentre la rula milagreira escoito, sinto unha doce man que me acariña. Duas nais me bican e me dan a rolo. Rosalía,
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 24002739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Ana, falamos antes dos grelos, falamos do lacón, falamos do caldo galego, pero faltaba un ingrediente importante. As patacas. Pero o sitio de Galicia onde se dan as patacas máis importantes, creo que hasta de España, é Coristanco. E vamos a aproveitar para mandar un saludo, non? Sí, temos que dedicarlle o corruncho de hoxe e tamén enviarlle un saludo a Lola, que é da zona de Coristanco, así que unha aperta, Lola, para ti. Un biquiño para ti, Lola. Vamos con esta noticia de a pataca de Coristanco, Ana. Coristanco, que é un concello da comarca de Bergantiños, provincia da Coruña, famoso polas súas patacas, que incluso ten a súa propia festa gastronómica, a Festa da Pataca de Coristanco. Nesta festa teñen lugar distintas actividades relacionadas co produto, como o deseño de figuras tipo carrozas artísticas feitas con patacas, concurso de apañar patacas ou concurso de tortillas. A festa celébrase en Coristanco a mediados do mes de setembro. Aínda que a pataca é originaria de América, atopou nas terras galegas excelentes condicións para o seu cultivo. A pesar diso, cando os conquistadores levaron a pataca a España, non tivo moito éxito nos primeiros tempos. Víase con desconfianza este produto que viña das Américas e era para eles completamente descoñecido. Pero a cousa cambiou e hoxe é prácticamente imposible vivir sen patacas. A pataca chegou a Europa no ano 1570 por medio dos ingleses. As primeiras mencións ao cultivo da pataca en Galicia datan do século XVII e plantábase en monasterios pretos de Santiago de Compostela. A partir do século XVIII comenzou a expandirse o seu cultivo ata que na actualidade Galicia é unha das zonas de maior produción de pataca de España. Hai varios tipos de pataca. Prácticamente o 100% da que se produce en Coristanco é a chamada Kennebec, de cor branca e sabor exquisito. Pola súa delicadeza debe ser colleitada de xeito manual, porque non pode ser golpeada co sacho. O cultivo da variedade Kennebec necesita unha boa humidade no chan e temperaturas suaves, condición que se dan neste concello de Coristanco, ademais de unha moi boa calidade da terra. Plantanse ali ao arredor de 200 hectáreas de pataca cada ano, que renden uns 20.000 kilos por hectárea. A pataca de Coristanco ten fama de ser a mellor de Galicia e, din eles, unha das mellores do mundo. Está incluída dentro da identificación xeográfica protexida Pataca de Galicia. Esta denominación inclúe tamén as patacas producidas en Carballo, Laracha ou Malpica, polo que Coristanco, desde o ano 2019, e entendendo que a súa pataca é a mellor e única, está tentando conseguir a denominación de orixe da propia pataca de Coristanco. Veremos se o logran. Polo pronto, o produto constitúe unha sinal de identidade para o pobo e deronlle xa o nome a unha rúa, que non é pouca cousa. É certo. Ana, ti tiñas por aí un contiño sobre a pataca, non? Sí, un contiño sobre a pataca, xustamente, que di así. A ver. Era un comedor de patacas, tanto que en canto as comía aproveitaba para viaxar, por veces patacas, e visitaba lugares pintorescos de Galiza, por veces batatas, e acudía a lugares non menos pintorescos de Portugal. Estendía as súas excursións ata o Brasil, ata os Brasís varios e diversos, segundo el dicía, masticando gostoso batata a batata. Mais mesmo saía dos territorios lusófonos a comer patatas, españoleando gloriosamente polo reino borbónico touradas patateras e plenos nas cortes, que non a Asamblea Republicana.
mais pensaba, comendo patatas, era español cabal. Houbo veces que comía papas, como bo viaxante polas Américas, non lusófonas nen anglófonas, mais simplemente hispanófonas. Cando morreu, foi enterrado nun cemiterio ermo. Non decorreran 7 días e da súa tumba comezou a brotar un patacal impresionante. Que bonito, que bonito. Vamos a escoitar outra foliada, En este caso, Xocaloma. Indo pra feira de Anllóns, todo ele mal camiño. Indo pra feira de Anllóns, todo ele mal camiño. Que está neta do demo, metida nun furadiño. Metida nun furadiño. Ai la lelo, ai la lalo. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Por moito que digas, miña cuñadiña nova. Por moito que digas, miña cuñadiña nova. Por moito que digas, túa nai é miña sogra. Túa nai é miña sogra. Ai la lelo, ai la lalo. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Viva Langueirón e Tallo, Tellanllón se soesto. Viva Langueirón e Tallo, Tellanllón se soesto. Eu tamén digo que viva San Pedro de Corcoesto. San Pedro de Corcoesto. Ai la lelo, ai la lalo. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Indo pra feira de Anllóns, todo ele mal camiño. Indo pra feira de Anllóns, todo ele mal camiño. Que está neta do demo, metida nun furadiño. Metida nun furadiño. Ai la lelo, ai la lalo. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. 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 Indo pra feira de Anllóns, todo é mal camiño. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Amigos, chegou o noso tempo de marchar, Volvemos o domingo ás 9 da mañá a 15x12 Radio Oriental. Queremos agradecer fortemente ao técnico operador Carlos Condesta pola súa importante tarefa neste programa de Sempre en Galicia. Gracias, Carlos. Bueno, algo máis, Ana? Non, recordarlles que neste mes de febreiro, día 23, teñen que reservar a data para ir ao día de Rosalía no Patronato ás 19 horas, que o vindeiro domingo teremos aquí na audición a través do teléfono a Paula Carballeira, escritora, narradora oral e actriz, que virá ao Patronato o próximo 6 de marzo. Pois todo dito, hasta domingo, hasta domingo que ven, amigos. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.